E nos mentres, pois estamos aquí póndonos o día, porque os enxuntos imos a falar de Julio Iglesias, unha vida radiografiada capítulo a capítulo nas revistas, pero claro, que nos enxuntos queremos ir máis alado que contan nestas páxinas e saber que agochan estas historias e como imos a facer cos amigos de Julio Iglesias que van a estar aquí en xuntos, rapaces. Rocío, pero eu teño unha de preguntas para facer, porque ele agora mesmo onde vive? Porque eu, mira, que investigo, pero que non sei onde vive. Eu quero saber se vai volver a cantar, chica. De saúde como está? Por que tiña tanto apego aí a Galicia? Bueno, Ai, que nos chame, Julio. Julio, non estamos vos aquí en preocupedes. xuntos, chámanos. Non vos preocupedes, rapaces, porque todas esas dúbidas os se resolvémolas xuntos. Falando de estrelas, falta aquí conmigo a que máis brilla neste plató de xuntos, Pili Pampín. Moi boa tarde, querido público. Como estamos, Rocío? Moi ben, pois nerviosa sabendo todo que temos hoxe, Pili. Bueno, eu sempre moi intrigada. Xa quero que empecemos xa, porque hoxe vamos ter outro programón, como sempre. Ademais, que millor que seguramente están sentadiños nas súas casas, porque temos un día de choiva, e dentro das súas casas vendo o programa xuntos, que hoxe vai estar espectacularmente maravilloso. Con os xuntos quero ser artista, os garabanzos, e ademais fixádevos, porque imos a estar, Pili, tamén en Pontevedra, Sí. ali en directo, para explicar que pasou co zapato, esta historia buenísima, Pili, para explicar a historia do zapato que Julio Iglesias perdeu ali en 1997. Non Madre digo máis. mía, eu quero É que hoxe, sabelo, porque Pili, ainda non temos o un sei. programa Moito, e verás que concursantes temos Bueno, no hoxe 6, no non? concurso. Estou nerviosa pendente desa limusina que non sei, que está xa, bueno. Ai. Está Que chegando. nervios. Eu nunca digo a limusina tan grande. De aquí, Vai. a lo de Pili Pampín. Hola, Pili. Que tal, Suso? Encantada. Eso, Julio Iglesias, que está aquí, o teu amigo Suso, estamos pendentes ademais de máis amigos galegos que virán o programa. Julio, ti se te animas a chamarnos, aquí tes o número, e digo unha cousa, Suso, ti Que tes o nos móvil, chame, eu son tes o SOS. móvil pretiño, Julio, chámanos, Suso. por favor. Chámanos que estamos deseando escoitarse. Eu teño o móvil Do asistente, do entorno. Do entorno. Claro que estamos a falar logo dunha hai cousas estrela. Hai cousas que non se poden dar ni falar. Pues nada, estamos pendentes, por si acaso nunca se sabe, ¿verdad, Pili? Claro, que aquí claro que pues, sí. Estuvimos a semana pasada pendentes tamén con Juan Pardo, nunca se sabe se Julio se pode animar. Imos, Seguramente, ¿te parece, xa verás que sí. Suso, porque estábamos, Pili, en esta canción, pocos amigos son de verdad, los buenos quedan, los demás se van, ¿eh? Suso, como falabas aí, como escribíais a Julio Iglesias, non neste mundo voso do artisteo, Sí. que No, é tan que esa é verdad. que tan fácil, verdad, Pili, que se arrimen a vos xente que non é de todo de verdade. Pero non fa falta ser artista tampouco, Lucía. Decía miña abuela en paz descanse, tanto tienes, tanto vales. Mentras as cousas che van ben a veces é canto máis se che acercan. O que queda son eses amigos que diste que están nas Como boas, Suso. que están nas boas e nas malas 40 para anos. todo. Ai, perdón. Campana, se acabou. ¿Qué pasa, Pili? Que pasa? Perdón. Rocío, Sí. xuntos quero ser artista. Xa. Express, Pero se son as express, 4:20. inmediatamente, acompáñame. Pero se son Acompáñame. as 4:20 Acompáñame, da acompáñame. tarde. Pili, ten aquí máis mando que... No. Sí. A ver, Sí, pero esto hai que- bueno. Pero esto que un aperitivo, Pili, contame. Hola. Oxe, que temos unhas concursantes Ajá. que necesitan moito tempo. Pero a ver, unha das vinde concursantes para que aquí, vai a estar hoxe aquí ao centro en do Xuntos plató. Quero Ser Artista. Pero quen das dúas vai concursar? Ana vai concursar, que é esta chica maravillosa. Vale, e que vai facer? Pois Ana ven a maquillar a esta chica. Anda, que temos unha maquilladora profesional, o sea, no noso talent. Contanos a niña, que vai facer? Gracias, Vida. Julio. Pois, Sempre atento, en nuestro honor regidor. ao mes de outubro, como estamos agora, na época de Samaín, pois voulle facer a esta nena unha Achega o micro, Ana. Unha maquillaxe de terror. Oh, claro, eso levalle tempo, entón vamos a darlle a oportunidade de que empece agora e logo no concurso que non enseñe ao final O sea, que do que hoxe vai a imos a facer. ter un maquillaxe de Samaín, de Samaín, Halloween, desta época de difuntos. Vale. O sea, que imos a convertir, ¿no? Totalmente cambiado vai estar. Bueno, qué intriga. Pues nada, empezaré aí, Ana, a darlle as brochas, os pinceles. En Xuntos Quero Ser Artista vemos o resultado. Vémolo dentro un anaquiño, Un guapas. aplauso Vémonos moi ahora.
Pois veña, ímonos, claro. Quedeime eu, eso da campá encantoume, Pili, aquí para pornos A veces firmes. estades bla, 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 bla. Coa campana, Non me sabes? facedes caso, entón teño que traer unha campana. Botana, Bueno, pues quita ya. él Esto estaba vai a estar piques de dicir algo, saíches coa campá. No, claro, vai, perdón. É que ti non sabes que carácter ten a nosa Pili. Bueno, A gran sorte de ir a ver o último espectáculo que fixo no Coliseo da Coruña, gracias aos dous chófers que viñeron a cenar ao restaurante de meus pais e fixo unha amistad chulísima con eles e dime, vente Pili que nos pasamoste por bambalinas. E eu era ainda moi nena, dixe, papá, teño que ir a Coruña porque o chofer de Julio Iglesias vaime pasar por bambalinas e vaime presentar a Julio Por certo. Iglesias, presentou a Julio Iglesias e a Papuchi. maravilla. Bueno, Papuchi, que queres que che diga? Bueno, Una majísimo. cousa, Suso, agora que estamos... Sí, Casca outra. Eu quero dicir outra cousa, por favor, cale a miña cámara. Quero facer unha petición. Se alguén se chama Julio Iglesias, por favor, que chame ao programa Xuntos Quero Ser Artista. é que claro... Si me poño de pé, Rocío. Hai unha Espera. cousa que cousa. Eu quero que me faga caso, que nos chame ao programa, por favor. Que estamos desexando, de verdad. Xuntos en directo. Estamos en directo, estamos desexando escoitar a Julio Iglesias, que seguro que está nas Bahamas e vainos a meter envidia co clima que fai alá, que non cachoiva que cae aquí. 610, Julio, anota, 610 77 22 55. Chámanos, Pero esperamos a preciso chamar. dende as Bahamas. Pero Pero o preciso ayer pasado. Pero xo busquei. Ai, ese non sei. Xo busquei, 034. Pilar. Pero bueno, Pili, xo busquei, seguro xo que ten a busquei, guía xo busquei. telefónica diante. Xo busquei. Ciencia. Bueno, que estaba dicindo Pili que temos o concurso dos garabanzos. Que xa me vou a levantar dentro dun que anaquiño ferve. de fervo xa sentada porque apeteceme regalar cartiños esta tarde, o sea que chamen ao teléfono do programa 610 77 2255. Que temos ese bote que está eso fervendo. Que fermosa Qué canción, bonito. que fermosa. Te podías cantar, Pita, Sí. eu vexo, Qué momentazo, Estaba animando Pili podía Suso, cantar música que de quere Julio. que cante Mira, un canto aínda a Galicia. que- Ay, ¿no? qué Sí. temazo, Mira. Que temos fervendo no noso concurso Iba de eu- garabanzos, que aquí temos que estar a Poles todo pata programa. cañona hoxe con Imos a repartir cantiños ou non? De verdad, era o que me faltaba Pili, ahora. imos a Ta repartir cañona non, que quero cantiños. repartir cartos, Rocío. Claro que sí, porque ademais creo que nos están chamando xa, non? Dirección que temos chamada, creo. Pero non, espera, que temos teño que saludar a Garbanciña, por favor. Hola, Garbanciña, estás aí? Boa tarde. Señora, que quere? Non ves? Hai que domala un pouquiño, está un pouco así 5 menos de vestrada. da tarde, quédanos Sí. todavía moito de programa, Garabanciña, Levo- non estamos empezando. Garbanciña, eu non lle Por teño favor. culpa que lle chova, o sea, que chova fora, No, quero pero levo decir. esperando desde as 4 da tarde por este momento. Bueno, perdón, é que temos máis, os estamos falando está de Julio claro, Iglesias. pero está quen é ese Suso. señor ao meu lado? Bueno, Quen é? eso discutimos outro momento. Vale. Vamos á chamada. Moi boas tardes. Con quen falamos? Hola, hola. Hola, moi boas tardes. Con quen falamos? Hola. Escoitasme? Sí, eu perfectamente. Como se chama? Ana, son de Santa Comba, Pili. Ai, que bonito Santa Comba, Ana. Vamos a recopilar, Ana, vou a decirche. Hai 240 euros en xogo que estamos vendo os garabanzos. Aí os tendes, velos perfectamente, non, Ana? Sí, estou nos vendo. E temos dúas pistas, vale? Primeira pista. Vamos a ver a vía pista. A ver. Está Ahí entre 43.000 e 44.500 garbanzos. E hai outra pista máis hoxe. Vamos a vela. Ai. A cifra remata en 4. Ana, cantos A cifra garabanzos pensas que hai aquí nesta urna? 44.444. 44.444, Capicúa. Garbanciña, ¿dónde andas? ¿Estás aí? Un segundiño. A ver. Ai. Ai, Pili. A ver si é verdad. Ai, meu Deus. Ai, Ai, que foi? A ver, dinos algo. Ai. Vos fijaste vos canto está chovendo hoxe? Sí. 16:53 minutos da tarde. Está chovendo moitísimo. Moitísimo, sí, pero sácanos de dudas. Aí E acertou uns Ana. tronos, Pili. E uns tronos. Espera, pero Unha tronada. eu non escoitei ben. Que cifra dixo a nosa concursante? Pode repetir? 44.444. Ti escoitasme, verdad, a min?
Ana, Eu sí. escoitas a De onde Garbanciña? decías que eras? De Santa Comba. De Santa Comba. Acertarías o concurso? Pois non sei, ojalá. Lembremos o bote. Que Mira, bote temos nos- ahora mismo, nos- Garbanciña? Podrías vir a plato? 240 euros. Como vai vir a Podrías plato vir a agora? plato? Agora? Eu? Sí. Sí, claro. Vale, pues ahora vamos a poñernos en contacto contigo y falamos. Buah. Pero tens que vir ao plató, ¿eh? Va, sí. A ver, Garbanciña, dime Pero se bueno, ganou pero- os esta chica de 240 Santa euros ou Comba- non. Ten que vir de Santa Comba, mira Pero como non queda nada, chove. aquí que estamos cerca. Que veña Ai, non y estamos vemos no a ver qué Villadoiro, pasa. Estou alucinando. A ver, Garbanciña, dime se ganou ou non, temos moito que facer. Claro, Garbanciña, isto é que quedamos o seu bote. Ana, vémonos en ahora en xuntos. plató. Falamos ahora. Non tendes outras cousiñas que facer? Pois veña. Tan liadas que estaba desde as 4. Veña. Pili, Vale. é que veña, esta- veña, imos a seguir falando, pero Despois esto... queres que me leve ben cun Garbanciña, non podo. Pero que eu estou nerviosa Bueno, agora mesmo. ahora manda vir a señora, mellor pa nada. Que ven unha señora de Santa Comba en directo, van a ser as 5 da tarde, Sí, sí. 240 Xa me euros contarás. en xogo. E isto ten pinta de que damos o bote, Pili. Ai, ojalá. Ai, Oxalá, Dios estou non mío. desexando, pero Pinta eu non me total. fío nada de Garbanciña, de verdad. Bueno. Ademais, por certo, Amalia, Dime. non te quero interrumpir, pero No, vésote que estás aí co móvil na mesa. A ver, eu dicía ya a Que me dijeron, Suso... póntelo porque para mandar un mensaje a Julio. Claro, é que a ver, eu dicía ya antes a Suso, se temos enchufe, porque a ver, xa nos confirmou no Suso que Julio sigue estando pendente aí das Bahamas, onde nos dixo Jaime Peñafiel que está afincado. Bueno, ayer estaba en Punta Cana. ¿Ah, sí? Bueno, Julio non para, isto é unha maravilla. Pois Pili, escribide aí que nos mande un mensaje. Claro, un claro. mensaje. No contesta rápido, Non contesta, non. Pero Rápido vale, no. o sea, Amalia Enríquez, 5:08 da tarde, valle mandar por Sí, un SMS. yo le mando mensaje, pero vamos. Veña, pues pon ya ¿Qué aí un quieres que- SMS qué o que quieres ti que le queiras, diga? porque daqui ás 8 da tarde que imos estar os xuntos, temos tempo, verdad, Amalia, para verse Julio Sí, Iglesias. yo no tengo ningún problema en contesta ponérselo. a Amalia Enríquez. No. Non, desde onde estaba Punta Cana? Punta Cana. Hombre, non está mal. Porque a la hora que horario Son hai? 6 horas Son menos. 6 horas menos, O sea, non? que ahora serían Estará las- levantándose, non? Ou Bueno, non madruga sé. moito Ai, Julio, por certo, sabedes? Es que Esta cambió el modo de- desde el COVID cambió el sistema total. Sí, ¿no? Sí. Afectoulle moito a Julio Iglesias o confinamento, Es sí? Muy Muchísimo. Lo que apresivo. pasa que también es verdad que el confinamiento de julio ya lo querría yo para mí. Claro, ¿Sabes? O sea, estar Ya. confinado en Punta Claro, Cana, claro. que es donde él estuvo, claro. pues el confinamiento lo llevas de otra manera. Pero es verdad que emocionalmente y anímicamente eso no te cambia. A él le fallecieron amigos, es muy hipocondríaco, como tú muy bien sabes, con lo cual estaba obsesionado porque lo pudo pillar. Claro. Entonces no recibía a nadie, o sea, no veía a nadie. De hecho, su familia estaba en Miami, o sea, él estaba ahí con la gente justa que tiene en casa, o sea, gente muy conocida. Y yo creo que anímicamente le afectó bastante. Ha quedado muy tocado. Pois seguramente ahora necesita falar con algún galego, xa verás, a ver si nos mandan. Estate pendiente do teléfono, No, por favor. no sabes lo que cuesta, no sabes lo que cuesta localizarlo. Dicime o dos garbanzos, a ver cantos. Dos garaba... É verdad, a ver si quere concursar. Claro, porque dicime, mira, vente Julio, chama. vente ao cocido Claro, de la decía Línea. Amalia Cocido de la Enríquez, Línea. aquí vamos a abrir esa puerta, por favor, es saber quen ven aí, hai que nervios, Pili, por Dios. Bueno. ¡Ay, Dios mío! Pero ven Julio en persona, por favor. Pero espérate que ven. Bueno, ven con Rafael. Julio Iglesias. Ya hice Tamaravín de raudas para este plató. Coas, claro que sí, hombre, no se sabes, tímidas, Sí, ahí con sí. Julio, con Rafael. Bueno, qué maravilla. Unha cousa, Amalia, Galicia, gracias rapazas, aí con esos corpóreos. Galicia é máis de Julio ou de Rafael, Amalia? Ti que pensas, Uy, sinceramente, fíjate, es una pregunta que nunca me he hecho, pero yo creo que más de Julio, ¿no? Pues mira, a O a ver, lo mejor Suso, no. Suso, ti que pensas? Julio. Tú de Julio, e tú, Pili? Eu deixo un 50 e 50. Pili vai a cantar a Julio, 50-50, público, rápidamente. Galicia, que de Julio ou de Rafael? Julio. Es que es complicado, ¿eh? Sí, é Julio, moi complicado. sí. Un aplauso, por favor. Pero que mala xente, de verdad. Hola, amore. Quero decir que Dani nunca chora, Dani nunca chora, de verdad. Amores, ¿cómo estáis? Oh, qué rica.
Más lindas. As que Julio, pois é que Julio era un home que tiña que seducir todo o tempo, Pili, sí ou non? Imos a... Pili, a ver, hai que irse actualizando ou non? No amor. Claro, non sei, o de Penso que poliamor. no, ni modernizarse no amor, no, porque cada un debe ter a súa forma de vivir o seu, non? Pero a ver- Sempre que haya respeto, cariño, admiración un polo outro, eso é o máis bonito. Eu que sei, A agora ver, Pili, hai moitas relacións abertas, ai, que sinceramente, mima. Pili, o teu marido como levaría que vivirades na casa dúas ou tres persoas máis? O poliamor, Unha digo. unha relación aberta, queres Claro, decir? sí. Non iban salir ben sei por donde. Entraría, pero salían disparados. Tamén lo digo eu. Claro, que tú imagínate, eu penso que xa temos dabondo cunha parexa como para ser detallista con tres, mandarlle whatsapps e boas noites a tres, ou os que sexan, a multitude está ben, pero... Pero vamos a ver, Tamara, que clase de amor é ese? O sea, que vives ca túa parexa e tendes os dous unha relación aberta. Podes ir mañán con un, mañán con outro, e cando chegas a casa dormes co de todos os días. Pero, Pili, Claro, cando é te que cansas esa- dun tes outro. A ver, vos que Por opinades? favor. A ver, Belén, Gabriel. A ver, eu creo que ten as súas vantaxes. Por exemplo, Ten, se vai sodes ter. máis, toca menos o alugueiro e menos as facturas. Bo detalle, claro. Este é o punto de vista da xuventude, forrar la no aluguer. variedade está al gusto. Belén, ti como ves? A ver, eu agora non teño tempo como para ter máis un aparello, te digo unha cousa. Pero bueno, esa xente que... O que dicía Tamara, non? O lío este do Claro, WhatsApp. eu xa me consta dicirlle te quiero a un como para dicirlle a dous. Entón eu mellor... Bueno, eu xa un Julio Iglesias, ten chalé nas Bahamas, Saímos pois que mudando, teria que Pili. pensalo, a verdad. Saímos En mudando un Miami. pouco. Manolo. Mira, eu lembro aquel jeque árabe que lle casou e regalaranlle 50 mujeres, un harén. E o tipo dicía, bueno, eu sei o que teño que facer, pero non sei por onde empezar. Bueno, quero dicir, cando dicía Pili que eso de ter tres parellas, hoxe con unha, ou hoxe mañá coa outra, pero a que te refires? Claro, que relación aberta podes ir a sí. tomar un café cunha, podes ir a... A biblioteca. No, hai que Pili, para todo. Pili estaba falando dos foguetes. De todo. Bueno, xa, non pero do café. iso Chorar e chorar Berriu. Que veña Lorenzo, que veña Lorenzo, que diga a verdade. Vamos, é que claro, estamos vendo aquí a nosa Pili tan fresca, tan bella de rosa, pero Pili, onde ti vestes unha noitiña ti e máis Ortiga interesante. Maravillosa na Capitol. noite na Capitol, Rocío con Ortiga foi o último concerto da tempada, pechámolo, penso que o grande, a xente que, bueno, podecho decir que temos aí alguén que Pili, estuvo no Pili. concerto. Eu confirmo. Gabriela aí na Estiven Capitol. en primeira fila, Que envexa. impresionante, experiencia extrasensorial, podríase dicir. Que envexa. Imos a velo, que xuntos estivo ali. Imos de concerto esta noite. A nosa Pili Pampín pecha a súa xira con Ortiga aquí, na Sala Capitol de Santiago. E a ver como se dá a noite, porque dentro dunhas horas Pili ten que presentar o programa. A sala estaba chea de rapazada e non quixemos perder a ocasión de preguntarlles pola dupla do momento, Ortiga e Pili Pampín. É fantástica esa mezcla entre os dous, de verdad. É o meu disco do ano favorito, sin duda. Nós xe fomos ao concerto na Plaza da Quintana e foi o mellor concerto do ano. A ver, eu creo que está moi guai porque, bueno, Pili Pampín xa o mellor a nosa época non nos pillaba tan de cerca, pero está revivindo moitísimo, a xente gústalle, é música pois moi movida, como xa íbamos escoitando Ortiga, e mola moito que artistas galegos sexan tan coñecidos e movan a tanta xente. E xa que estábamos, coámonos no backstage destas dúas estrelas para ver se estaban nerviosos. E fixemos moi botante, en verdad. Carallo, un sueño para mí, Si me preguntan, un sueño. E como saiu iso de integrar a Pili Pampín nos estilos musicais que máis escoita a xente nova? Pili Pampín é un personaje moi icónico. E que ahora sexa tamén un personaxe da miña xeración tan icónico, pois pareceme fantástico. E aparte, nunha entrevista xa dicía Pili que lle facía moitísima ilusión, sobre todo cando tiveron aquí o de presentación do disco, que flipou con que tanta xente xoven e que a súa filla lle decía están gritando o teu nome, mamá, e jova, é super guai, a verdad. Pero as cousas como son. Quen corta o bacallau nesta relación?
Bueno, pois eu normalmente co que me mande Pili e eu despois digolle, non te preocupes, que lle vou a facer un lavado de cara que non se vai a reconocer e tal, e xa está. Agora só nos queda gozar deste concerto fin de xira e despedir a este dúo icónico. Ou non? Nunca se pode dicir punto, vamos a decir punto e seguido. Non nunca un punto final. Deixámoslo aí. A la vuelta de la publicidad. Que veña Lorenzo, que diga verdade, pero con cautela. Que diga verdade, pero con cautela. ¡Qué maravilla! Que estamos aquí xa moi arriba, todos aquí xuntos. Tres, como lles digo, casa, mantiña, cafeliño preto e vendo xuntos en directo. Que non esta tarde, verdad, Pili Pampín, para estar pola rúa, verdad? No, xa tarde non está, pero para ver xuntos sí, Rocío. Para ver xuntos, por suposto. Ai, a nosa icónica Pili, que maravilla vervos aí a tía Ortiga, A verdad que eu paso pipa, de verdad. Que subidón, que subidón. Totalmente. Bueno, A idea gústame, a cousa é leválo á práctica. Como idea, se as dúas persoas sabense respetar e lévano ben, a mí pareceme estupendo, Pili está pondo unha cara que... Tamén o comprendo, Hai que confiar moito para deixar tamén escapar ao outro e saber que as cousas non poden pasar duns límites. Sabe Dios lo que trae para casa, cala a boca. Vamos a ver. Está a vir o plató dende Santa Comba a muller que esta tarde, Pili, pode levarse o voto dos garabanzos. A ver. Ana, está a piques de vir. Vaya cuadratura iso, Claro, eu non teño tanto tempo, Eu tampouco, pero... Entre limpiar a casa e aturar o que teño na casa, non me dá tempo. Todo isto teóricamente. Iso é perigoso. Eu paso por ali e chamo a dormir. Claro, primeiro que dices, lume. Quiero ser artista, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tantos cercados, desde la solista que fue suspirar. Juntos, quiero ser famoso, juntos, ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisando a diario alfombras de rosas. Juntos, Por favor, compréndeme, que no sea artista. ¡Qué maravilla! 6:31 na casa en Galicia. Xa sabemos que pasa cando escoitamos a estos tres grandes artistas cantar esta canción que comeza o noso concurso Xuntos Quero Ser Artista. 6:32 da tarde. Pili Pampín, Tania Beira, Rubén Diumaró, noso xurado. ¿Cómo se presenta a tarde, rapaces? Pues a ver, estamos a expectativa. Claro. Ansiosos, con ganas de ver o que nos trae Xosé. José, ademais, Rubén, que temos 5 concursantes, lembramos 4 deles pasarán mañá a nosa final semanal. Estamos acumulando rondas ata chegar ao mes de decembro, onde teremos a nosa final do programa, e lembramos que o gañador ou gañadora será membro deste programa, convertirase en parte da plantilla deste Xuntos en Directo. Así que, se vos parece, imos a comenzar xa este Xuntos Quero Ser Artista recibindo os nosos primeiros concursantes. Eu deles só sei que se chaman Cristina e Aitor, e xa están aquí no noso plató de Xuntos. Vou coller o micrófono, podevos aquí. A ver. Bueno, creo que é fácil averiguar, rapaces, vendo guapos que estades, que vades a facer hoxe, non? Bailar bachata, esa é a coreografía que tenemos. Bachata, xurado, como vedes? ¿Sodes parella habitualmente? Sí. ¿Sí? Llevamos compitiendo 3 años. 3 anos. Parella de baile solamente. Sí. Bueno, hombre, claro. Hay que saber, hay que saber todo, Pili. Creo que ganaste xa algún concurso, ¿no? Sí, el Campeonato de España del año pasado. Anda, nivel. Parabéns. Oxe ides a bailar bachata, pero en realidade cal é o estilo que vos gusta máis bailar?
A mí, el merengue. E a ela? A miña bachata. Bachata e merengue. Oye, propóñovos unha cousa porque creo que bueno, vale, iba a dicirvos que tiñades unha sorpresa, pero neste programa, como somos moi de pospoñer así esos momentos emocionantes, imos a deixalo para dentro dos minutiños. Se vos parece, imos a ver actuar a estes dous artistas que temos hoxe no plató de xuntos. Adiante o plató e vos a bailar. Desde la noche en la que me dejaste, nada que yo me logré acostumbrar. ¿Cómo se vive sin tener tus besos? ¿Cómo se vive sin verte bailar? Cada mañana a mí me falta el aire, solo al despertarme te empiezo a soñar. Esto se ha vuelto eterno sin tus besos. Ay, me acuesto sin tu boca y pienso, ay, un beso como los que tú me das no hay. Y ya no aguanto más si no estás, si no estás, si no estás. Vivo deseando, ay, no sé cómo vivir con ese ay, bailar esta bachata como ya no hay. Me muero por hacerlo y no estás, tú no estás, tú no estás. ¿Qué pasa contigo? Que no me quieres como antes. Dime por qué mi castigo, si solo te di todo para ti. Y ya le dije a mis amigos que esto se acabó contigo, que no digan más tu nombre, que por algo tú te escondes. ¿Qué has hecho, cariño? ¿Qué has hecho conmigo? Otra vez me está faltando el aire. ¿Qué has hecho, cariño? ¿Qué has hecho conmigo? Y sin ti siempre me falta el aire. Te vivo deseando, ay, bailar esta bachata como ya no hay. Bailar esta bachata como ya no hay. Me muero por hacerlo y no estás, tú no estás, tú no estás. ¿Qué has hecho, cariño? ¿Qué has hecho conmigo? ¡Qué maravilla! ¡Qué ritmo no corpo, Pili! Wow. Porque sodes moi noviños, canto, que idade tendes? Eu tengo 15 años. E 15. 16. Levades moito... Va, dixécheme antes 4 anos, non? Yo desde el 2019 y ella desde el 17. Pero ti antes xogabas ao fútbol. No. ¿No? Nunca che gustou o fútbol? Sí, pero, o sea, sí, de pequeño lo jugué, pero en medio del campo me ponía a bailar. Pues, eu teño unha pregunta. Por que o baile? Fred Astaire, Buah. Pues, por ejemplo, en mi caso, fue porque mi prima hace baile también, y pues me dijo que fuera a probar. E dixetes, Y te tío, gustó, me quedé. mellor move a cadera que romper unha perna aí xogando. Cristina, para ti que significa bailar? Pois, para min, fui un día a unha clase, gustoume moito e, pois, volvín e desde aquela, pois, ali estou. Pois moitos parabéns Por pola primeira actuación. vista, Están xa o xurado tomando nota de todo o que está pasando e imos a presentar as nosas seguintes concursantes que se chaman Alma e Daniela e dime que se fan coñecer como Aceitosas. Adiante, pero bueno. Estas nenas tan preciosas que temos aquí no plató, pero esta maravilla, xurado. De verdade, son des irmáns? No. Pois parecedes vos un montón. Eu as mira fora antes e pregunteilles tamén, Parecen incluso semelgas e todo. Sí. Non sodes nada. No. Amigas. Amigas. E como comezastes a cantar xuntas? Pues estábamos en la escuela de Porriño Maisón y pues nos apuntamos a canto y pues ahí pues fuimos a nuestro primer concurso que es Test Talento y pues ahí pues formamos... De ahí se formó el grupo de las Xeitas. O sea, que vienes de Porriño. Sí, de Mos. É unha cousiña, por que os chamades aceitosas? Non lo sabemos. Claro, é que
Seitosas sé que facedes esas cousas. Que eso de Seitosas, que a vista está por outra banda, ¿no? É que además, como ten tanto significado, son xeitosas. Bueno, ímolo ver despois, si son xeitosas cantando, pero son xeitosas elas así xa solo por velas, o a vestimenta que leva. Son xeitosísimas, encántame. Coitar as Seitosas, adiante. Como un tsunami siento el aire entre mis dedos. El cielo avisa de que algo pasará. La mente en blanco presenta todos mis sueños, esos que por fin puedo alcanzar. Se pone el sol dejando un paisaje inmenso, con el color de la esperanza y del amor. Como una estrella deja huella mientras muere, eso es lo que tengo que aprender. En mi mano voy a ver que algo hoy puede suceder, y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que cantar. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que revienta contra el mar y va gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas de mi piel, una explosión de euforia y libertad. Me siento vivo y no me tiembla el pulso, son mis latidos los que marcan el compás. La tierra tiembla y estoy solo en este juego, si pierdo vuelvo a ganar. Como un cometa que alumbra todo el cielo, esos segundos que siempre recordarás. Estoy segura de que muero en el intento, y eso es lo que nos hace brillar. En mi mano voy a ver que algo hoy puede suceder, y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que cantar. Venga, soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión de euforia y libertad. ¡Qué maravilla! Bravísimas aquí pondo en peo plató de asuntos Seitosas, seitosísimas, diría eu. Seitosas, Madre. marchosas. Vaya estilo. Bueno, como vos vistes? Colloche o micro, para que estás así como máis relaxada. Como vos vistes? Ben, moi ben. Disfrutastes? Sí. Credes que pasades de fase, que lle gustaches o curado? Sí, eu creo que sí. Non se sabe. O que decida, Sempre cantade as dúas xuntas. Non, falta unha compañeira, de feito queríamos dedicarlle esta canción porque está mala. E como se chama? Triana. Vamos a mandar un bico a Triana. Un bico, Triana. Un bico, amor. Que seguro de que- pronto. Pero O sea, que normalmente sodes un trío. Sí, un trío. Trío aceitosa. Seguro que Triana, desde a casa, está orgullosísima das compañeiras que ten, do ben que o fixéstedes, do empastada que tiñedes as voces vosas dúas, que cantar nun plató non é nada doado, e facelo en directo menos aínda, e o desparpajo que fixéstedes. Fixéstenos pasar un trociño, pois genial, de verdade, enhoraboa. Moi ben, chicas. Mira, a mí isto lembroume, o vou a dicir, o meu momento con o meu irmán nos recantos onde estaba aí Pili, momentos semelgos, e quero dicir unha cousa. Non é fácil cantar dúas persoas xuntas nun plató. Vos cantades moitas veces xuntas ante público? Sí. Sí, se nota que hai práctica porque o fixeches moi ben, chicas. Felicidades. Presidenta do xurado, a ti que che pareceu? A mí encantaron, filla. Además, con ese aplomo, as dúas aí encima do escenario, como si estuvieran todos los días aquí cantando. Eso é o que me gustou de vos. E creo que unha de vos toca un montón de instrumentos tamén, non? Batería,
ou non? Ela toca a batería. Sí, A batería a tamén. batería A tamén. miña tía toca un pouco a guitarra. O meu avó, que compra de segunda man, por certo. Moi ben, claro. Comproume un piano. Entón, ahora busco algunhas cancións, tocoas. Ai, quen dirá que o día de mañán se faga competencia un grupo axeitosas? Ai, no, sabes o que me enterei? Que a Daniela tamén lle gusta bailar. Sí. Cando vas a bailar aquí para nós? Si pasas de fase, Si pasas faces de un fase. baile. Non sei. A ver que pasa, a ver que pasa. Unha cousiña, cantar. rapazas, que lle diríades agora ao xurado para convencelos de que temos que dar a máxima puntuación para volver mañá xuntos? Alegato. Non podría dicir nada porque son eles os que deciden. Pero, Ai, que feita, por favor. Ti que opinas? Así na vosa que por que debedes vir vos mañá a Asuntos en Directo outra vez? Porque nos hemos esforzado moito nesta canción e pois queremos volver aquí a xuntos a vivir outra experiencia. Un aplauso moi forte para Xeitosas e do backstage, aí está as vosas nais correndo aí a velas, que maravilla, que Carmelas, Pero que dúas, que plomo, que... Dúas de armas tomar e non viu a terceira. Claro. Van a ser as 7 da tarde, rapaces, chegou o momento, xa chegou o noso plató. Ana, a muller que dende Santa Comba chamou o principio do programa o 610-772255 para falar. Pero de verdad que veu, porque a mí mandaronme poñer aquí, xa está no plató Ana de Santa Comba, que ven ademais con Manuel, o seu marido, que creo que está de cumpleanos. Benvidos ao plató de Xuntos. ¿Qué tal? ¿Cómo estades? Moi ben, un pouquiño nerviosos, pero... Bueno, estás de cumpleanos, sos en serio? Pues sí. ¡Ay, moitos parabéns! Pilláchenos preparando todos os preparativos, pero bueno. ¡Qué maravilla! Bueno, adiantemos un pouquiño para que os besamos ben. Hola. A ver, estabades na casa... Perdona, Rocío, Hola, perdona. hola, ¿Qué? Hola. Perdona, Carvanciña. Hola. Que? Ai, que Vale, que estades aquí de festa, pero aquí o importante é o que é, non? Pois claro. Ana, Manuel, que tal? Que tal vos foi o viaxe? Bueno, Ben. ben, Ou non, moita ou agua, algo- moito aire, pero bueno, ben, si é que nos toca o premio, claro. Pero, Garbanciña, tes Ben algo ou que non? decirnos, reina? Todo o seu tempo, Pilar, que de verdad que tes unha prisa que ni que fuera Ai, capaz por de unha Dios. chica. Ay, Dios mío. Bueno, mío, unha tarde de choiva, de vento, de frío. Estas persoas estaban a punto de celebrar o cumpleanos de Manuel e de repente chamades a tele e podedes gañar o bote de garabanzos se a nosa garabanciña ten a ben, non? Eu antes de nada teño unha dúda. Por que ese número, Ana? Por que dixaches ese número? Pois, se che digo a verdad, estaba yo preguntando a Manuel, vos non nos víades, porque claro, era polo teléfono, e eu preguntaba a él que me dixera un número, e el dixo mal a ti. E eu dixen, pois, ese número. Pero vos Salimos así. contaste desos, o sea, cos planos todos que os nosos compañeros dan maravillosos, contaste delos, non? Fixaste capturas de pantalla, todo isto vastes a contar. Nada. Levades 3 semanas contando. Claro, como é tan pero- sinxelo, garabanciña, claro, claro. Ana, ti contaches todos os garbanzos que había aquí, porque por aquí hai tirados tamén, Eu non sei esta garbanciña... Ai, se non contastedes todo, estamos perdendo o tempo. Lembramos, É mellor que por marchedes, cierto, Santa Comba e vos se che cerca. parece, Garabanciña, lembramos a cifra, non, Pili? Rocío, perdona, Sí. perdona un segundiño, Sí, que estaba sí. falando con Ana. Ah, Porque bueno, estaba perdón. dicindo con Ana e o seu maravilloso marido que se non contaron nin os que caeron ni nada, era mellor que marcharan xa. Foi unha pena facer o viaxe en balde. Non, porque xa dixo o Garbanciña, xa dixo na chamada a cifra. E agora ternos que decir si, sí ou non. A cifra 44.444. Moi ben, mira que atentos estuvestes todos. Manuel, que día é hoxe para ti? A min é o 28. Día do meu cumple. Bueno, 23, non? No, no, no. Parabéns para ti nesta data querida, moitas felicidades,
moitos anos de vida. Garbanciña, gracias. Pero vexo que o teu non é o cante, deixa de cantarlle máis a Manuel, e que podemos seguir, se eres tan bonita. Cartiños, aquí queremos falar de cartiños. Por favor, Luis, que un é unha momento. protagonista, Por chica. favor. O protagonista. Rubén, procede a sacar la tapa. Eu non sabía que Garbanciña era tan dura, A ver se hai sorte, Levanto a tapa. Levántame un neno, levanta. Rubén, levanta e empeza a contalos dun en un. Un ratiño. Non acabamos hasta mañá. No. Quedo aquí a noite. Eu creo que os podes ir poñer a remollo, pa cocido. Bueno, mira, mañana podo traer aquí a comida para nós. Rocío, dime, por favor, procede ca extracción do sobre. Veña, va. Veste capacitada? A ver, eu cando me fala Garbanciña, eu poñome nerviosa, Rocío, por favor, o sobre. Vou. Chica, por Dios, ahora entrou ya prisa. Ai, estou temblando un pouco. Sí, sí. O sobre, non? Pili. Que? A ti gustaste xogar aos garbanzos? A mí encántame comer garbanzos. Ai, Pili, cóllete o sobre, que estou A moi ver, nerviosa. muller, trae aquí, porque isto, Garbanciña, supoño que irías ao notario, non? Hombre, parade, que hemos mandado abrir o sobre? Ela pa que o collemos. Bueno, para ver si vedes algo atrás luz ou algo. Sí, vamos ver, sí. Nada, non vemos nada. Pili, empeza a sacar garbanzos. Non lle chego. Imposible. Como non me traes, por favor? Como non me traes un taburete? Veña, Pili. A ver, déxame abrir o sobre, por favor. Non saques o que hai dentro, Pili. Solo esta muller vai acabar ca miña pacienza, Lembramos, non podo mirar. 44.444. Foi a cifra que deron dende Santa Comba Pili, mira Ana e Manuel. Para atrás, Pili. Veña, unha perna detrás da outra. Aí. Que Así, guapa ves hoxe, Garbanciña. Pilar, por favor. A este vacile vai Pero querer veña para gordo. atrás. Este vacile vai querer gordo, Garbanciña. Atrás. Mais. Veña, Pilar, que ti podes. Non, xa estou mirando que hai atrás, porque non... É para que me manda para atrás. Saca a tarxeta sin que nervios. gesticular nada. Que non se vexa esa cara, alegría, Ai, Dios tristeza mío. ou o que Mentres sexa. Manuel e Ana están aquí conmigo. Pero déxame mirar a min primeiro. Rocío, Pero é se o non momento se de Pilar ahora. Es que non temos nada de orden en este programa. Pilar, o das caras que? Moi ben, así. Señoras, señores, damas, cabaleiros, nenos, nenas, animais, Personas Rocío, ou cosas. Pili, Rubén, Tania, que está aí a dormir na mesa, señor director, guionistas, realizador, ayudantes, Ruega por nosotros. Ruega por nosotros. Puedo decir Ruega por nosotros. que Ana, Emanuel, atención, Pili, saca un número. Demos o bote. 240 euros que se elevan Ana Emanuel ata Santa Comba. Gracias, Rocío. Ay, Dios mío. Garbanciña, por Dios, qué nervios. Algo tiña que haber, Rocío, porque se os fixo sacar de súa casa co día que está Bueno, desde pero- Santa Comba aquí ao plató. pa non Todos darlle- sabedes que non me caracterizo por ser boa persona. No, xa. Vale. Buana. Isto o que nos conleva é que a mí me toca pasar toda a noite contando garabanzos para mañán volver a poder ter unha urna chea delas. Enhorabuena, Ana Emanuel. Toca vos cenar conmigo hoxe con esos cartos. ¡Bravo! ¡Qué alegría! ¡Qué alegría! Queres facer con esos cartos? A ver. Pois para o próximo viaxe. O próximo Onde viaxe. chegamos de viaxe, que estuvemos de vacacións unha semana en Madrid. Madrid. E estos irán po bote para as próximas vacacións. Ai, que maravilla, por favor. Eu apunto, me Claro veña, que va. sí. Ai, Ana va. Manuel, un bico moi forte, moitas grazas Moitos por parabéns. vir aquí a Enhoraboa. Asuntos. Enhoraboa, os dous. Un bico moi grande. Acompáñamos Rubén, bueno, hai Recordamos Pili. que mañán seguimos con máis garabanzos, Claro, que Garamanciña dixo que iba a estar esta noite non contando Toda noite, outra porque vez. creo que ten máis garabanzos en todo, a ver que nos conta mañán. Que contentos se pero van, que nos eh? chamen. Que nos chamen, por que nos favor. chamen. 610-772255. Chamade a Pili, que estamos repartindo cartos aquí toda a tarde. Eso. E Pili, se che Eu parece xa vou ben, poñer o sitio. recupera o teu posto aí
na presidencia do xurado do Calistenia. Eso que é? Bueno, pois eso é o que nos vai facer xa Eloi Elfo, que está xa preparadísimo no plató de Xuntos en Directo. Adiante, Elfo. Elfo, que aquí onde o ven xurado campeón do mundo desta disciplina que hoxe coñecemos, aquí está recuperando folgos, en Xuntos a Calistenia, Pili. Eso é moi complicado, non, Elfo? Porque tens que entrenar moitas horas ao día, non? Sí, agora mesmo estou adestrando 4 horas ao día e levo 5 anos así. 5 anos, e isto fixéchelo porque tiñas complejo de pequeno? Sí. É porque, meu rei, se as cousas en pequeno en frascos pequenos, Os mellores perfumes. Exactamente. Claro. Pero que non... Hola, perdón. Que pasou? Como? Pilar, ti isto non o fas pola mañán, cando te levantas? Sí, cando despertas? sí, sí. É moi bo para os músculos. Eu fago levantamento de persianas. Tania, Rubén, é máis o vosso cómodo. momento de levantarvos e probar. Mira, probar non sei, pero eu, si Elfo mo permite, eu necesito mirar se esos bíceps son de verdad. Encántame aquí Garabanciña propondo retos ao noso xurado. A esta señora hai que cortar o micro, por favor. A cámara, fai aí. Isto está para partir nueces, É casi a túa cabeza, o brazo do chaval, Isto como A ver, eu como tamén meu quero cu. tocar. A ver, vamos a intentar a facer algo desto que quere. Eu quero facer as planchas. Eu tomo uns cuantos donos e póñense por si. É que son como donos esos. A ver. Vou non facer así, porque como levo vestido, a ver, porque eu fago A ver, planchas, a ver. fago planchas en pilates, vale? Pero isto non ten nada Pero que isto ver. un pouco máis Non complicado. me jarabedes por atrás, No, eh? no, no. Ves cos zapatos ideales. Por atrás non me jarabedes. Bueno, Ai, bueno, Tania, bueno. Ai, ai. espérate. Bueno. Que baixa calquera, pero que subir esta a ver que disciplina, ollo, Ven, Tania, ven. Bueno, Moi ben, moi ben. Bueno, a ver, Rubén. A ver, Rubén. O que fixo A o ver, chaval Rubén. é difícil, que o chaval fixo a Claro, flexión que de fo- toda a vida, que isto é fácil, pero que o chaval Que fixo? Que o fixo, chaval Rubén? Que fixo? fixo del fin, levantaba así os pés no aire. pero aguanto, Chuseo, espera. Non podo, mira. Aguanto, sí. Ai, sube, baixa. Non podo. Que se me escarallo a cantante agora, a ver que temos Vos que cantar. vedes as que lía Garabanciña, ¿no? Neste plató, aquí propondo estos retos. Bueno, Amigos de complicado. sonido. Amigos de sonido, compañeiros, cortade o micro a Garbanciña, por favor. Pero non Dios porque mío. Garabanciña logo reparte moitos cartos tamén. Bueno, Eloi, un placer, Eloi, el foterte neste plató. Corro backstage, aí están te esperando. Sí, recibimos a, se vos parece, o noso seguinte participante, que se chama Óscar e o seu é rapear. Faino, dime desde neno, benvido. Pili, rap, esta tarde. Por que rap e non outro xénero musical? Desde pequeno vexo ao meu irmán rapear de toda a vida. Tamén rapea teu irmán. E pois desde aquela Achégate un pelín o micro para que Rapear te... sí, pero ver a Jayoso vexo que non. Porque Jayoso pano aquí. Bueno, non sabía que iba ainda. Aí. Pois bueno, queríame picar con el, quería ser mellor que el. A poucos, el dixou no eu sigo aquí. Porque ti eres o irmán máis pequeno. Bueno, teño unha máis pequena que está por aí, pero si, destes que hai aquí son o máis pequeno. Sí.
E que beneficios ten eso de ser o máis pequecho? Porque tamén son a máis pequena, home? Non ten moitos, como moito que veñan á miña habitación a tirar as cousas, porque outra cousa... Pero mira, é porque o deixou el. Eres tan bo que o quiso deixar despois de que empezaras ti a rapear? Debeu ser, era tan bo que non pudo seguir os pasos. Bueno, pois se vos parece, xurado, imos verse claro. Como di Óscar, o plato de xuntos é teu. Óscar, en directo. Esto Golden é... I'd be on the beat, nigga. Dice... G.O. Beats. Yo, you on the En mis ojos notarán la pena porque el pecho quema y no puedo apagarlo. Que no quiero maquetas, tampoco mis temas, tampoco romper escenarios. Pues ahora acelera, me mata la pena, con esta bien solucionamos. En la mala, la buena, la sabe mi hermano, porque aquí nunca abandonamos. Pienso en la rabia que llevo, tocamos el cielo, muertos o cantando, entiendo. Por las veces que lloro, porque sigo roto, disfruto el momento, aprendo. Aunque sé que la cago, fijo que recaigo, solo dame un tiempo. Pero ahora noto que crecemos, toca currar y dejarse de cuentos. Y lo sabe mamá, vete tranquila que aquí no va mal. Vamos a 200 y miras para atrás, contando problemas de eso va a acabar. Tengo a mis hermanos puestos para triunfar, olvida eso y un beso a papá. El niño loco se puso a cantar, miramos al cielo y me toca rezar. Que me sale la rabia, solo lloro por ella. Ella me puede la nostalgia, y la vida no pega. Se me sale la rabia, solo lloro por ella. Ella me puede la nostalgia, y la vida no pega. Y que voy a contar, roto como siempre, ya nadie me entiende y me pongo a soñar. Si me dicen que vuelva, yo no soy el mismo y lo quiero evitar. Juro que lo siento, aquí que no vuelva, que un día se va. Hey, es que un día se va, que yo no soy Oscar, solo uno más. Ya nadie es capaz, tú piensas volar, ojalá me entiendas, pero no lo harás. Mejor si te vas, mejor si te vas. Nadie me entiende, yo busco mi paz. Sé que la quiero y la vuelvo a cagar. Gente que viene por la que se va, gente que vuelve la tienes que echar. Que estoy mejor solo, os rompo a llorar. Me quieren tirar, puta, ya lo sé. Por mucho que quieran, yo no caeré. Mi hermana está lejos, mamá se fue. Si tú te me vas, yo no lloraré. Sé que llorarán cuando y fácil que si me llamarán pa' que vuelva y sé que ya hace bastante que me encerré. Un día me voy y no volveré. Yo sigo lo mío, pensando lo mío, jugando con fuego. Si muero por ti, muero por mí, canto te quiero. Que tengo chavales, me ven en la mala y se dejan los huevos. Recuerdo a mi H pidiéndome calma en aquellos momentos. Que sigo lo mío, pensando lo mío, jugando con fuego. Que muero por mí, muero por ti, canto te quiero. Que tengo chavales, me ven en la mala y se dejan los huevos. Recuerda a mi H pidiéndome calma en aquellos momentos. Aquellos momentos. Qué caras de orgullo, ahí no público. Bueno, qué flow, Ay, querido. Canta letra nunha... Eu estaba a pensar en por iso, minuto. exactamente. Impresionante. Como fas, a ver, como fas para aprenderte tanta letra e por encima tan seguida que non te podes equivocar en nada porque te guías de tempo? Que lle gusta, É unha canción propia túa, compós temas? propia. Este é propia túa? En que pensas cando compós unha canción? Pois ahora mismo miña nai está moi mal, entonces esta canción vai para miña nai e solo escribo cando estou triste, entonces eso que me sale. Manuel. Manuel, non? Dime. Ti podías rapear algo inventado aí rapidamente? Improvisado ahora, Improvisado, un cachiño... Podo. Veña, qué bueno, Óscar aquí improvisando. 7:20 da tarde. Dedícalle o programa xuntos. Poñedme unha base, aunque sea a mínima. Veña, va. A misma, vale. A ver, ahí xa está. I'd be on the beat, nigga. G.O. Beats. Yo, you on the Esto es una televisión, rompiendo la base con cada canción. A veces lo pienso y no sé, cabrón, que sabe que soy el mejor. A veces lo pienso que soy el mejor. Lo siento, ahora soy mejor que mi hermano mejor. La parto pero casi siempre recuerdo momentos que no se me van. A veces lo pienso y de verdad qué hacer si sabes que yo ya no puedo olvidar. Porque yo soy el sacauntos, porque yo soy el sacauntos. Hermanos, hoy triunfamos, creo que estamos todos juntos. Nosa derradeira, xa viron o inicio do programa, lembran cando Pili Pampín colleu a campaniña e chamou a Ana
a nosa derradeira concursante, a maquilladora, que eu non sei como vai esa transformación de Samaín. Ana, benvida, onde estás? Onde está Ana? Ui! Que tal, Ana, como estás? Ponte por aquí, que te ves asurado. Pili, xa temos aquí a nosa super maquilladora. Bueno, foi duro o traballo, que tal? A verdad é que escollín xa máis ou menos un maquillaxe que calculaba canto tempo me iba a levar e a verdade é que non levei moi ben, acabei antes do previsto. Ajá. Contaba con acabar máis tarde, pero moi ben. Estás orgullosa do teu traballo? Sí, estou contenta, estou contenta. Bueno, Pili, oye, Bueno, non? solo maquillas para caracterizar as persoas ou gustache todo maquillaxe? Empecé, o sea, os estudos empecéinos por gusto do maquillaxe artístico. Sí. Que pasa? Que o maquillaxe é un abanico moi amplio. Este verán estuve traballando como maquilladora de noivas, pero tamén gústame moito o tema de caracterización porque paso moi ben, incluso cando me o fago a mí mesma, cando tuve en traballos así con compañeiros e demais, eu paso ben das dúas maneiras, pero é outro rollo Claro, porque aí entendo que podes dar renda solta a túa creatividade, a túa imaginación. Se che parece, Ana, imos lembrar como viña ose a persoa que maquillabas, que se chamaba Noa. Imos lembrar como chegaba Noa, como era Noa, así habíamos o principio do programa. E agora imos ver os pincéis de Ana en que converteron a Noa. Estades preparados, xurado? Claro. Yo estou intrigadísima. Pois que pase, Noa. Mamacita. Mi madriña do Pero. Madre mía, que medo. Bueno, non me quero cruzar de noite nunha rúa contigo, Pero isto fixéchelo durante o programa? Sí. Moi rápido, demasiado rápido. Está moi logrado, porque canto se levou o maquillaxe que máis tempo fixe? O sea, que o que máis se durou facer? O que máis me levou é un maquillaxe que teño nas redes sociais que me levou un total de 13 horas. Mi madre. Solo parando para comer. Este concretamente en que está inspirado este maquillaxe? Pois a mí En Halloween, pero inspirarías en algo, unha calabaza, algo, non? A temática de Halloween gustame moito, entonces collín dúas cousas míticas da época, que son os doces, o truco ou trato e unha cabaza. Moi ben. Pero que mirade, estes ollos dan moito medo, xurado. Moito. De preto dan moito medo. Que pasada, Que mérito ten isto, Rubén, de verdad, Tania. Estou anonadada porque, claro, aparte de que impón mirar, que eu quero mirar a modelo, vale, pero imponme. Da respeto. Solo nos falta que nos diga truco ou trato. Mira, un segundiño. Hola. Un sonido, apáguenlle o micro aí esa Pili, un señora. segundiño. Podrías vir maquillada mañán así? Sin problema ningún. Sin problema ningún? Sí, pero que Escollín quere que... sin problema ningún. Sí, que quere que me maquille eu. Saldrías favorecida, Hai de vir guapa. Pois, señores... Si quere xa non me desmaquillo. Mañá... Xa durmo así. Quero decir... O rímel pola noite... Quere decir embadurnase, iba a decir outra palabra que non é a correcta, pero embadurnase. Se quere xa veño así mañán pola mañán, que lle parece? Digo vos unha cousa, Garabanciña está hoxe moito perigo. Está enfadada, que perde os cartos, que queres? E veus arriba, deu o bote e veus arriba. Bueno, Ana, unha pasada, o que fixese con Noa, corre de boba que estéis, está ose moi reñido, 7:32 minutos da tarde, seguimos en Xuntos en directo, estamos aquí con Lola, porque estamos na víspera de Samaín, e rapaces, que mellor que facer unha queimada, non unha queimada aquí para lanzar os malos espíritus, para chernos, non, Lola, de boa enerxía, que ao final para iso unha queimada, non? Exactamente. Veña, pois Adelante. empezamos ou que? Vamos. Aquí a queimada de Xuntos. Azúcar. Como se fai? Mais ou menos canto habrá aquí. Por certo, conseguiremos, Lola, coa queimada que hoxe o xurado non expulsa a ninguén, porque lembro vos que nun sintres
Querida Pili, querida Tania, Rubén, tedes que decidir No, que porque mañana. déxate de queimadas que alguén ten que marchar. O sea, Ai, a min este momento de que alguén marche non me gusta nada. Levaba mazá. Mazá leva queimada. Eu voto yo. Bueno, cada un vota yo que queda. A señora vota yo mazán. Pero a mazá... E naranja non lle votes? Voto yo tamén. Ai, leva de todo esto a queimada. Bueno, de todo non. Pero limón non lle votas? Limón non me trouxeron, o que? Aquí estamos. Ai, que limón non temos. Se sirve un plátano, non pasa nada. A garbanciña acabou os cartos regalando hoxe e vai comprar limón. Pero a naranja só lle bota a cáscara. Sabes que pasa? Non lle voto moito porque a caña non é dulla. Eso tamén, eso é moi importante. Azucre, mazá, unha pel de laranxa. Pero as cantidades como van? Porque eu veo Eso a botella inteira. Un litro de caña medio kilo de azúcar, pero aquí... Vale. É que Rubén se está tomando notiña. Home, eu quero festa cos amigos así coa queimadinha. Pero invito que eu cando faja me Sí, invito a casa. Mira, que sorte te, Rubén. E se lle damos a mitad a beber a garbanciña será... Dixémoslle que é un lobo xarabe para que se amole a voz. Esperemos que prenda. Esperemos que prenda. Ai, vai, bueno, atención. Eu cando leo porque eu xa me deron unha vez unha caña para facer unha queimada e tuve na que ferver. Aquí temos moito, hai moitos... Non me quer que non imos levantar e unha explosión aquí. Que aliamos unha cousiña, o consuro cando se lee. Eso era caña esa guapa. volta. Esta caña me parece que vai... Ai. Bota aí na cuchara unha pouca aí. Pero tiña que ser unha cuchara das outras porque esta para que se quente... Ai. Bueno, imos intentalo. As cousas hai que quentalas antes, senón... Imos intentalo. Pois é que estou collendo Parkinson eu aquí con isto. A ver, axúdoche. Bueno, teño pulso tamén un pouco Este, A ver se imos ter que traer un suplete. No, o soplete no, que hai que traer outra cuchara, a ver se prende, porque isto non prende nin a tiros. Ai. É que para que queime ben a aguardiente ten que ter grados. E ten que ser da ulla, ten que ser caña da ulla. Mira, propoñamos unha cousiña. Mentres Lola estamos en vísperas tamén, rapaces, de coñecer quen é o expulsado de hoxe no noso Xuntos Quero Ser Artista. Chega o momento do veredicto. Chega o momento no que o noso xurado ten que dar as puntuacións. Lembro que o gañador deste concurso, por eso vos animo a que chamedes o 610772255, o premio que formará parte do noso xurado. Con Tania Beira, Rubén Dumaró e Pili Pampín será parte deste programa. Que vos parece se empezamos coas puntuacións? Cristina e Aitor, vamos Cristina e Aitor, puntuacións. Tania? ¿Por qué todos los fines de semana non lo poñedes tan complicado, Dios mío? De verdad, é que nos traedes unhos artistazos con diferentes disciplinas que bueno... Cristina e Aitor, bailástedes de maravilla. Eu, a canción que facía así algo como de ai, fixeno eu, cando Cristina abriu as pernas co espagat, que dixen eu, mi madre se teño que facer eu, eso non cerro máis. Xuro volo por Dios. Eu vou vos a dar un 8 porque de verdade que estuvestedes estupendos. Espérate, que vou buscar o número que se... Aí estamos. Noraboa, rapaces, a seguir mellorando así e a seguir bailando tamén como facedes. Un 8 de Tania. Rubén. Eu vou a darlles un 6. Creo que poden dar moito máis aínda, aunque gustarme moito. E sobre todo de Aitor gustoume moito a súa actitude, porque bailar non é só seguir unha secuencia de pasos, el estaba en persoase, xa preparándose antes de comezar a música, e gustoume moito iso. Felicidades. Moi ben. Pili. Eu quero decirvos que a min cantou moito a actuación, inda que houve aí uns pequeniños falliños que seguramente na tele non se notaron, pero nós aquí en directo si o vimos, pero ainda así a min apetéceme que levedes un 9 esta tarde. Un 9 de Pili Pampín, 23 puntos para a nosa parella de baile, un aplauso. Claro que sí. Imos coas xeitosas. Alma e Daniela, que cariñas teñen, por favor, puntuación para elas, Tania. Mira, Alba e Daniela non quero saber si chegan... Alma. Non che dixo eu que estou sin gafas e non vexo,
teñeme que poñer gafas aquí. Alma e Daniela, non quero saber eu se chegades a vir as 3, porque xa as dúas, menudo dúo. E tedesme completamente namorada. Vou a dar o meu primeiro 10 esta tarde. A cousa está así dura, e eu tamén vou a tirar para arriba, sobre todo porque, mira, caedesme señal, recordádesme o a min e a meu irmán, o sea que esta noite 9. Felicidades, bo rollo. Eu, como fostes tan simpáticas, tan agradables, tan segura de vos, vexo vos unhas artistazas, xa vos digo, xa vos vexo nun grupo día de mañán, eu para animarmos vou vos dar outro 9. Bueno, 28 puntos para as nosas xeitosas. Que tarde. Agora mesmo, xeitosas, que sepades que sodes as que obtivestes a máxima puntuación nunha tarde aquí en Xuntos, Sí. Aquí en Xuntos. Impresionante. Puntuación para Elfo. Tania. Elfo, pareceme increíble o que faz, pareceme a superación que tiveches ao longo de toda a túa vida, dicindo aí, pois eu aquí estou, pareceme maravilloso o que fixeches hoxe, complicadísimo, vouche dar un 8, porque, oye, chapo. Moi ben. Rubén? A mí encantoume, además, eu o do deporte non o levo moi ben, non son o indicado. O intentei. Non sei se igual ten moita trayectoria. Eu vou a darche un 6, pero gustoume, Veña, moi ben. Eu, Elfo, quero dicirche que admiro o teu deporte, gústame que a xente se supere, pero como concurso, para que nos veñas quizá outro día, non o sei, eu vou a ver o que pasa, pero eu vou xa dar un 7. Bueno, moi ben. Ai, perdón. Moi ben, 21 puntos para Elfo. Óscar, que pouca confianza en ti, chico, que dixeches que non pasabas ti. Como non vas pasar? Por qué? Con esa rapidez que te esti falando. Eu vou xa dar... Tado ben. Pensei que estaba co 6. Un 9. Eu quero darche un 10. Bueno. Un 10, porque non é fácil. Moi ben. Eu polo rapeado ese final que me fixestes, eu vou che dar outro 9 esta tarde. Bueno. 28 puntos para Óscar e quédanos esa maquilladora Ana, pero antes imos a facer balance, xurado. Cristina, Aitor, 23 puntos. As xeitosas, 28 puntos. Elfo, 21 puntos. Óscar, 28. E imos con Ana. Tania. Ana, pareceme maravilloso o traballo que fixeches. Gustaríame poñerme nas túas mans algún día, se che apetece, porque eu quero, oye, nunca me caractericei así, e gustaríame que un día, oye, se che apetece, mo fixeras. Eu vou che dar un 7 polo teu traballazo desta tarde. Moi ben. Rubén. Eu outro 7. Gústame o maquillaxe e creo que está moi ben feito. Sí, señor. Pois, a ver. Que nervios. Ata agora, Ana ten 14 puntos. E imos lembrar que se queren volver mañá, teñen que superar os 21 puntos. E que este dato é moi importante. Teñen que conseguir 8 ou máis puntos, Ana e Noa, se queren volver mañá. Esta é a situación que temos neste momento da tarde. Gracias por deixarme esta responsabilidade como todas as tardes. Eu non digo nada, pero tes a responsabilidade. Agora mesmo, Pili, pode ser a máis querida ou a máis odiada por Ana. Ti verás. Pois non, odiada non, porque oxalá eu soupera maquillar desa maneira para disfrutar deste Halloween. Eu vou xa dar 9 puntos esta tarde. 9 puntos! Esto significa 23 puntos, Ose. Que magua, Elfo. Eres o noso expulsado de Ose. Moitas gracias por vir. Rematamos xuntos. Mañá volvemos coa final. A vida é mellor xuntos. Ata mañá! Desa noite, adeus a do vudú. Eu non vou deixar
te deixas arrastrar, si te deixas arrastrar.